Evidentemente estamos na liquidación total do sistema financiero galego. Se produce a absorción do Banco Pastor polo Banco Popular e, polo tanto, da pérdida de calquera autonomía financiera neste país. Non é algo alleo ao resto do que acontece no noso país. Entregamos todos os sectores productivos, como saída temos o paro desbocado, a emigración, o despoboamento, e este é unha máis, un día negro máis, nunha dirección que ou se corrixe, ou se afronta, ou se combate contra ela, ou que leva a desaparición absoluta do noso país como tal, non? Galiza cae a cachos con esta política, non? Absolutamente a cachos, non? E, polo tanto, por eso o Bloque Nacionalista Galego di que primeiro, constatada a realidade, hai que poñer alternativas en riba da mesa diferentes para intentar salir dela. Como non vamos a sair, seguindo por esta vía, por aquí, seguro que non saímos. E moitas veces ni siquiera nos damos conta socialmente, no conxunto da sociedade, sobre que barril de pólvora estamos instalados. Non somos o Bloque Nacionalista Galego, amamos a Galiza, queremos vivir con dignidade na nosa terra e, dende logo, cas políticas de PSOE e PP, o camiño é xusto o contrario.